A Pobra volverá a converterse esta fin de semana en referente internacional da odontoloxía. O congreso organizado polo Atlantic Dental Institute reunirá na Vila Barbanzá a 150 especialistas que terán ocasión de coñecer as últimas técnicas en implantoloxía baseadas na ciruxía minimamente invasiva a través do apoio das novas tecnoloxías. O congreso comezará xa o venres, no que 24 profesionais terán ocasión de participar nunha xornada práctica sobre o protocolo de traballo Chairside, que permite a fabricación e implantación dunha coroa en menos de 2 horas. Es un tratamiento, como su propio nombre indica, chairside, al lado de la silla. Vamos a preparar el diente, tomar la impresión al paciente, hacer el diseño digital y fresar la corona en directo y luego maquillarla y pasarla a un horno. Es decir, todo el procedimiento integral en un solo acto quirúrgico. Esto tiene, además de ser un tratamiento súper eficaz, súper estético, también tiene la ventaja de que los pacientes pueden salir en un día con el tratamiento finalizado, lo cual es algo para la vida que llevamos hoy en día es extremadamente interesante. Y lo más importante, con un nivel de calidad altísimo. Xa o sábado terán lugar as ponencias no Auditorio Valle Inclán a cargo dos recoñecidos especialistas Nuño Gil, Ferran Llansana e Pablo Gés. O simposio volve contar este ano co patrocinio de Dentsply Sirona, o grupo odontolóxico máis importante a nivel mundial. Cada año nos estimula a hacer un curso cada vez mejor y buscando los mejores ponentes, los ponentes que están de moda en el panorama nacional e internacional. Y bueno, entre todos creo que tenemos una sintonía que hace que este curso sea un éxito año tras año. Tras 17 edicións, este congreso tense consolidado xa como unha das citas odontolóxicas máis importantes a nivel internacional. Dende 2006 participaron neste evento máis de 4.500 especialistas e 500 poñentes internacionais.